lamentablemente no sabe lo que digo. Es de Fontanera, ¿no? Pues a miña nai era viguesa. E a mitad da miña infancia pasei en Vigo. Porque non iba a escola oficial, e tiña moito tempo para ver. A casa dos avós maternos. Agora acaba de decirvos, mira, a sartén. Non sabías que se chamaba sartén. A Illa dos Ratos. A punta entre Rodeira e o Canabal. Bueno, pregúntale a ver se sabe que é a sartén. Non, mira, sí. Pode aprender. Vigo é o Berbés, Vigo é Colla, Vigo é a xente do común, Vigo é a xente... Vigo son os cidadanos do común, como en todas partes. Vigo non é a dirección de Citroën. Por certo, que a dirección de Citroën está bastante enfadada porque utilizasen para isto. Non sabemos que falamos con eles. Xeron que estaban molestos, porque fui o cabra unha empresa transnacional e a factoría non era boa para que se estuviese dicindo que non sei que. Así que tampouco, eh? E, desde logo, Vigo non é Alberto Núñez Frijol. Ese non sabe onde é. Porque é dos Peares, pero ten complexo. Prende auto-odio, son os Peares. Tenme que ir tan bailando. Eso, nin é Vigo, nin é Galicia, nin é nada. Eso é o resto vallo. Esa costra que nas cubas electrolíticas onde se fai o aluminio, pois, a boia. Mentras abaixo se funde o aluminio metal que é a cidadanía. De acordo?